É importante formarse para ser cidadán nun mundo digital, en primeiro lugar, para aproveitar as grandes posibilidades de relación e de comunicación, de disfrute que nos permiten as redes, ¿no? Eso, por unha parte. Por outra parte, é importante que proxectemos nas redes aqueles valores democráticos e dereitos cos que estamos de acordo, de participar na sociedade. Non? Si eu utilizo plataformas como Change.org ou outras de petición de carácter reformista, ¿no? Para cambiar unha lei ou unha norma ou algo que non me gusta, estou participando na sociedade. Non? Si eu creo vídeos colaborativos contra a publicidade, fago memes e gifs para loitar contra estereotipos sexistas, para protestar por esta homofobia ou este artículo homófobo que acabo de leer ou calquera outra circunstancia, estou participando para que a sociedade cambie. Estou expresando aqueles valores que compartimos como sociedade democrática para que se estendan tamén nas redes sociais e internet. Por último, é importante que, acompañando todo isto, fagamos unha construcción voluntaria e consciente da identidade digital, ¿no? Para que empresas ou organismos non utilicen a información en contra dos nosos propios intereses. Creo que todos entendemos dun xeito como algo evidente, todos temos dereito a ser e a estar na rúa, nas cidades, na casa, na escola. Penso que ese dereito non o discute ninguén, pero hai unha cousa que se nos incorpora. Tamén temos dereito a ser e a estar aquí. E iso hai no que construir, está por facer, isto é novo. O anterior xa o sabíamos dende fai tempo, isto é novo, e o temos que construir. Ademais, ese é un dereito que non é como unha medalla que nos cae do ceo e que poñemos como unha chapa os días de festa. É algo que ten que ser construído día a día, porque, no fondo, temos tamén a responsabilidade de que ese dereito hai que facer medrar. Hai que achegarlle algo, temoslle que poñer valor ao noso. E iso, en cativos, en rapaces, tanto dende os nosos fogares como fillos, como dende as escolas como alumnos, necesita ser acompañado. Non podemos deixar que se improvise ou que deixemos que as casualidades fagan outras cousas. É unha responsabilidade e unha obriga nosa.